A petanca volveu a demostrar en Monforte un alto nivel da competición autonómica máis especial. Estas son de primer puesto de xogar de petanca. Un xogo accesible no que competiron deportistas de 18 asociacións de Special Olympics Galicia. En grupo de 2 persoas tiveron que loitar polos primeiros postos en 16 series durante toda a mañá tarde do sábado. E o que consiste é en colocar unha bola de madeira que chamamos boliche a 1 metro case do final da pista e alternativamente van lanzando estas bolas co obxectivo de intentar achegar o máis posible estas bolas a bola de madeira pequena. Esas 3 bolas son as que puntúan. Son 3 xogos, se tiran 3 veces e ao final o equipo que máis puntos sume é o que gaña. Unha xornada deportiva no que tamén tivo cabida o campo través e que reuniu na cidade do Cabé a preto de 400 deportistas galegos con discapacidade intelectual. Estas competicións o que crea, o que veñen a reflexar é que despois dese esforzo que se fan nas asociacións, pois teñen a súa recompensa. Vir aquí saben que van levar unha medalla, van levar unha camiseta e iso crea autoestima, crea superación, que é o que nós estamos traballando. Unha competición que naceu en Monforte hai 20 anos e que nesta ocasión contou cunha ubicación de luxo, o campo municipal das Lamas, que foi acondicionado polo Concello para dito fin. Merece a pena axudar a estas persoas especiales que nos dan unha lección de superación todos os días e de como superar estas dificultades tremendas que teñen eles na vida. Por tanto, desde o Concello de Monforte poñémonos a total disposición das entidades que conforman Special Olympics para que sigan vindo aquí, para que sigan vindo a provincia de Lugo, porque desde aquí tamén facemos provincia, e para que sigan disfrutando unha xornada de convivencia con todos nós. Monforte foi un pouco a sede pioneira da creación de Special Olympics, conxuntamente con Santiago. E o campo a través, desde o primeiro momento, fixos en Monforte, e seguimos con esa tradición. Entre outras cousas, porque hai poucas instalacións que se adapten non só ao campo a través, sino ás necesidades dos nosos fillos. Un dos momentos máis gratificantes para os participantes foi a entrega de premios. Así de contento recollía un dos integrantes de ASNAIS Lugo o trofeo polas boas prácticas do colectivo na competición. E é que esta é para eles tamén unha xornada de convivencia. Pasámolo ben, así como se facen moitos amigos. A celebración destes xogos promovidos pola Asociación Monfortina Prodeme contaron coa colaboración da Deputación e de Fademga. Onde hai un exemplo de igualdade e de creación de oportunidades está a Deputación de Lugo, e aquí non podíamos estar sin colaborar, e colaboramos, pois eso, económicamente cunha chega de 8.000 euros para que estes eventos, estas citas de persoas poidan sair adiante e mellemos como provincia. Máis de 4.000 persoas dos Special Olympics Galicia practican algún tipo de disciplina deportiva. A través da cal reforzan a súa autoestima e inciden nos aspectos persoais e sociais máis fundamentais.